amigas da Senda do Moucho. Aquí estamos, fixadevos, na Carballeira de San Xusto, consagrada pola Igrexa a San Xusto e San Pastor. Aí, nesa pequena capela que vos estou ensinando agora. Un lugar mítico, un lugar de loita polo pobo, pola súa carballeira, que se quiso facer a Igrexa para especular. E está así na hemeroteca que podedes consultar de por aquel entón, os anos 80, e que fixadevos, agora clarísimamente pertencente ao pobo, unha magnífica carballeira senlleira, cun significado de loita do pobo polos seus lugares naturales e ancestrais. Imos ter o gusto de guiarvos dende aquí e plantarnos dende este concello de Cotobá de Cerdedo e cruzar a Pontenova para chegar ao concello de Campo Lameiro, ese que sabedes que é considerado como a capilla Sistina do arte rupestre galego pola súa cantidade e densidade de petroglifos que existen. Nos imos ver solo algúns deles de esa zona, sen chegar propiamente ao Campo Lameiro, a zona do centro arqueolóxico máis coñecida, e habemos disfrutar de todo o percorrido. Así que nada, imos iniciar a preparación Bruma máis eu, e imos contando pequenos detalles para que vos animedes o vindeiro domingo a vir connosco, que a Senda do Moucho. Ímoslo. Ai, eses carballos, os quercus. Aquí temos un quercus de tamaño increíble, un quercus robur, sobre o cal crece moitísima vida. Aquí temos a cabrilla, un cento epífito, cuyos rizomas non tocan o chan, pero están cheos de peliños que absorben a humidade da choiva e das néboas, esa chamada choiva horizontal da cal a Davalia canariensis, a cabrilla, pois recolle toda esa humidade e vive en riba das árbores. Fixádevos a cantidade de liques, de ubrións, musgos, e a cabrilla trepando por riba deste carballo de gran porte. Ombligo de Venus. Fixádevos que verrugosidades ten este magnífico carballo. E este outro, que polas tan gigantescas, poderían ser outra árbore mesmo. É unha maravilla de lugar que alberga especies de moitísima idade. Árbores cheos de vida, tal e como lles nomeaban os antiguos celtas e despois traducido polos griegos que se chegaban a estas zonas. Aquí temos, como non ían ser árbores cheos de vida. Imos deixar a carballeira e ímonos achegando aos baños de San Xusto. Fixádevos como vais ao río Lérez neste momento, con estas choivas, estas tormentas que tivemos estes días. Fantástico, salvaxe. Que maravilla. Que maravilla.
Estes nidos de ave son uns fungos que, como vedes, fixadevos, estes son inmaduros, van abrindo e van quedando como este. No fondo parece como se houbera uns oviños de paxaro. Viños de ave son preciosos, é moi propio dos bosques maduros, pouco frecuente, pero cada vez que os atopo, unha maravilla. Por aquí. Vamos. Vamos. Os dedos do diaño. Este fungo non é autóctono. Leva connosco dende o século XX, aló cando foi a Primeira Guerra Mundial. E supónse que veu nas heces dos cabalos que os australianos, cando viñeron a luitar a Europa, pois levaban as súas heces, as esporas. E a primeira vez que se citou foi en Francia, alrededor do 1919. Dedos do diaño, Clathrus archeri. Agora temos esta avellaneda, por así decir, este bosque de abeleiras cheo de este fungo. Aquí o tedes, Clathrus archeri. Vedelo? Esta ten unha sustancia pringosa que atrae moito as moscas polo seu cheiro, a podredumbre. E aquí temos, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, a Ponte Nova, unha das obras de arquitectura civil de cais das máis fermosas de todo o concello de Cotobade Cerdedo. Esta sería unha ponte, se chama a Ponte Nova, se lle chamaría Ponte Nova, porque sei que habería outra anterior, o século XVIII, pois esta sería do século XVIII, XIX, rematada polo 1834, que ven a sustituir outra que habería de madeira. Así que nada, estamos ante a Ponte Nova, a ponte tamén de Fentáns, xa que comunica Sanxurxo de Sacos con Fentáns nesta vereda, neste camiño real que ven dende Tui.
Unha vez cruzado a ponte, esta ponte nova, xa imos rematar a preparación do camiño, posto a Centáns queda aquí ao lado, hai que dar volta e temos que descansar xa. Non sin antes decirvos que xa nos atopamos despois de Cotobá de Cerdedo e gracias á unión con esta ponte que salva o río Lérez, xa estamos en Campolameiro, o que se lle coñece como a Capela Sixtina do arte rupestre galego. Por qué? Boa parte a veredes este domingo, se vides connosco aquí, Casenda do Moucho. Nos rematamos preparación. Ata o domingo.